Perdón por este pequeno retraso, ainda nos falta a chegada dun dos participantes que está ahora mismo chegando un debate en Madrid e parece que con algo de retraso no medio de comunicación no que viña, pero esperemos que se incorpore a Rosada vamos, no curso do acto. Bueno, pues estamos un día despois do 20D e agora eu creo que cobra forza unha pregunta que xa incluíamos antes das eleccións e que dá título a este debate. E agora que? O PP gañou, pero Rajoy terá complicado formar goberno. Precisa do apoio de Ciudadanos e de Coalición Canaria e, por lo menos, a excepción do PNV e dos independentistas cataláns que hai unha relación complexa. A outra opción para Rajoy é lograr que o PSOE se absteña na investidura dun presidente o que quitaron indecente. Realmente é unha situación complexa e difícil. O gran derrotado do 20D foi, sen dúbida, o bipartidismo que nos acompañou nos últimos 38 anos. O gañador claro quizá foi Podemos de Pablo Iglesias e en menor medida o proxecto neoliberal de Albert Rivera. No camiño quedaron formacións imprescindibles ata de agora como Izquierda Unida e no caso galego o BNG, quizá o único perdedor absoluto deses comicios. Os resultados de onte deixan moitos datos para a historia democrática do Estado español, pero entre eles destacan tres que dibuixan un marco electoral completamente diferente ao coñecido ata agora. Nunca un partido gañou as eleccións con tan poucos deputados, 123 dun congreso de 350. Nunca o bipartidismo tiña aglutinado tan pouco o apoio, o 50%, e nunca 4 partidos lograran máis dun 13% dos votos. Son moitas as incógnitas que se abren para o futuro goberno. Rajoy anuncia a súa intención de leválo a cabo, pero faltanlle apoios claros. O PSOE de Pedro Sánchez, pola súa banda, ten ante sí unha tremenda dúbida que pode abrir as feridas internas nun partido xa de por sí debilitado. En Galicia estamos a menos dun ano das eleccións autonómicas e, aínda que Feijóo resistiu mellor a caída do PP, sin posibles aliados, vese abocado a unha probable perda na maioría do goberno. En fin, estamos todos bastante desorientados, aínda que iso parece que era o que queríamos. Negociación, consenso, repetición de eleccións, que é o que queremos. Para botar un pouco de luz sobre este escenario de incerto futuro que tanto nos afecta, o Ateneo de Santiago reúneose aquí nesta mesa a 4 destacados e experimentados analistas políticos que seguramente, como ópticas distintas, nos ofrecerán a súa visión persoal sobre o acontecido e o que está por vir. Ernesto Sánchez Pombo é director de La Voz de Galicia e agudo comentarista político que se caracteriza pola súa independencia e sentido común. Carlos Ruiz Rodríguez, comentarista político de Correo Gallego, pero con unha trayectoria de 35 anos de exercicio. Soy ben, porque empezou comigo na mesma mesa do xornal, sendo un dos pioneiros no exercicio de crítica política dentro dos medios. Primeiro na Voz de Galicia e tamén como conductor de debates na Televisión de Galicia. Xurxo Salgado, o máis xoven, pero non por iso menos experimentado, director da Galicia Confidencial, impulsor do Sindicato de Xornalistas de Galicia, dende fai uns días profesor asociado da Universidade de Santiago e home activo nas redes sociales. E por último, un vello conocido do Ateneo, Antón Losada, profesor universitario da Facultade de Ciencias Políticas da USC, cunha ampla experiencia profesional e política, comentarista rompedor na forma e no fondo, actualmente na cadena SER e en varias cadenas de televisión.
Temos moitas voces e pouco tempo para organizar un debate no que todos estamos convidados a participar. Así que imos estruturalo en 3 bloques de 20 minutos coa intervención dos nosos convidados, deixando unha última parte para un coloquio que prevemos do máis animado. No primeiro bloque intentamos recoller a visión persoal de cada un deles e unha primeira lectura do que sucedeu onte, tanto en clave galega como española. O segundo bloque, ou pregunta, será como facer gobernable este país nos próximos 4 anos. Que pactos ou alianzas augura? E o terceiro bloque está reservado a como se perfila o escenario galego a meses das eleccións da Xunta. Comenzamos logo con esa primeira visión personal sobre o 20 e xa que foi o primeiro que chegou, vamos a pedir a Ernesto Sánchez. Bueno, moitas gracias. Moi boa tarde a todos. Antes de nada, obrigado, agradecer ao Ateneo de Santiago a invitación e a Xosé Ramón. Non me vou parar moito en analizar os resultados de onte. Non, les decía que non vou a entrar en grandes detalles do que ocorriu, do que aconteceu onte, porque creo que todos temos a idea clara. Para mí, o Partido Socialista perdeu estrepitosamente as eleccións, como os perdeu o Partido Popular estrepitosamente. Eu ben é certo que creí que Ciudadanos ia quedar algo máis, eu creo que podemos estar en todos máis ou menos acordados. Pero a mí me parece que o importante é agora que é o que vamos discutindo todos. Les digo que eu vimos a facer aquí futuroloxía e eu de futurologo teño moi poucas condicións. Sempre conto que no ano 89-90, cando se descubriu aquela corrupción era directora do BOE, do Boletín Oficial do Estado, eu fixen unha afirmación que me perseguiu toda a vida, como perseguiu eso de Ruiz de indecente, como vai perseguir eso a Pedro Sánchez. Non, en aquel momento dixen, na miña vida vou ver un caso de corrupción como este. Bueno, evidentemente quedou superadísimo. O sea que o análisis meu non teño moi en conta, por lo tanto vimos a facer futuroloxía, porque todo está no aire. A día de hoxe está todo no aire. Non o sabe nin o propio Mariano, nin o propio Pedro Sánchez non sabe todavía o que vai pasar. É un apunte inicial. Estamos a falar de que desapareceu o partidismo, de que hai moitas forzas emerxentes, de todas as cosas, pero o presidente do goberno neste momento, o que ten posibilidades de salir, o Mariano ou Pedro, venen do partidismo, e van ser calquera dos dous, en principio, os que gobernen. E é curioso, porque van a gobernar dous perdedores. Eu dicía antes que creo que as eleccións perdeu o Partido Popular, o Partido Socialista, o Partido Popular perde 64 diputados, o Partido Socialista perde 20, pero queda, que é un dato interesante, ao pouco máis de 300.000 votos, entre 350 e 350.000 votos de Podemos. Bueno, pois iso é que les van a gobernar. E cando se plantexa esta posibilidade de pactos e tal, vostedes ao longo do día de hoxe escoitarían temblar determinados piares da estructura democrática deste país, sobre todo en medios de Madrid, non? Claro que non se pode entregar a España a esta incertidume, a bolsa pois baixou, o prima de risco subiu. Bueno, eu quero recordar, Antón Carlos Xesús me correxirá, non sei se era o 68% dos españoles, según enquisa de CIS de pai ano pico dos anos, queríamos que non houbera maiorías absolutas, que non nos botemos a temblar, porque isto é exactamente o que queríamos todos, que non houbera maiorías absolutas. Miren, eu dixen fai bastante tempo que creía que Rajoy iba a ser presidente. Xa sei que é unha teoría un pouco arriscada, pero gustaríame seguir defendendo. Creo que acceder a rectificar hai tempo, non? Non vou defenderos aquí a teoría de que Rajoy iba a ser presidente. Non vou dicir por canto tempo, ni todas as cosas, pero creo que Rajoy va a ser presidente. Vai ter unha actividade moi condicionada, eu creo que non ten nin talento, nin carácter, nin cintura para poder gobernar tendo que pactar. É o que me gusta, é que seña un tópico a pantalla de plasma, desde ali nos conta como é a situación do país, pero eu creo que vai ter que ser.
E é curiosísimo que o futuro de Mariano Rajoy este en mans de Pedro Sánchez, con que vostedes recordarán que é un ruiz e con que rompeu relacións, este na mãos de nacionalistas, os nacionalistas, que calquera de nós sabe que non debe de ser así, que non vai ser así, pois podrían darle a presencia a Mariano. Pero o PSOE, neste momento, na miña opinión, despois podremos falar desto, incluso os meus compañeros, é neste momento que ten a peor situación. Pedro Sánchez ten unha situación tremendamente comprometida, para mí, máis que Mariano Rajoy, que el, seguindo co seu estilo de agardar a que todo a que o tempo amañe as cousas, non ten nada máis que esperar e ir movendo as cousas. Así que, na miña opinión, insisto, que é o que vou defender rapidamente, para despois poder discutir, Mariano Rajoy vai ser presidente, ainda que vai ter tempo de arrepentirse, de ser presidente, se algún día se mantén no mundo. Eu descartaría unha primeira proposta. Esa proposta que tanto defenden os medios madrileños e defende o empresariado, e parece ser que defende Europa, el gran pacto de responsabilidade PP-PSOE, o descarto totalmente. O descarto, entre outras cousas, porque nin creo que o aceptara o Partido Popular despois do que dixo. Recordemos que teñen relacións rotas, e sabemos que nas campañas todo é moi espectacular, é moi mediático, pero as relacións hasta o outro día estaban absolutamente rotas, e Mariano Rajoy dixo incluso que estaría disposto a falar con calquera do PSOE, pelo menos con Pedro Sánchez. Entón, eu creo que nin o Partido Popular nin o Partido Socialista estaría por esta labor, a pesar, non nos esquezamos, de que houve varóns responsables importantes de moitos socialistas que propuseron esta alternativa, non? Era o que máis se gustaba. Pero eu creo que temos que ter en conta, primeiro, o costo que tería para os socialistas. Despois, a mí me parece que hai un antes e un despois deso de indecente, de romper relacións e todas estas cousas. Hai unha segunda opción, que comentaba tamén Xosé Ramón, que a do centro-dereita, PP e Ciudadanos. Bueno, son 163 diputados, como todos ustedes saben, frente a 176 que se necesita, pero non me parece posible que teñan a axuda de Democracia e Libertad, Democrática de Cataluña, sobre todo despois do papel, despois do que aconteceu con Cataluña. Non creo que... Entón, eu descarto tamén a alternativa de Partido Popular e Ciudadanos, entre outras cosas, porque non chegan por nacionalista, non me parece que os nacionalistas por eso. Solución a portuguesa que o bloco de esquerda, non? Bueno, estamos vendo os problemas que ao longo do día de hoxe surdiron o Partido Socialista só coa posibilidade de que isto se plantexase. É dicir, sería Partido Socialista, Podemos, Izquierda Unida, terían a necesidade de pactar con outras forzas como sería a Coalición Galega ou a Esquerra Republicana de Cataluña, o PNV, que sería posible. Eu creo que, primeiro, as negociacións serían tremendamente duras, porque hai posturas moi enfrentadas e moi diferentes. Pero é que Podemos ten, para min, baixo o meu punto de vista, ten un problema, é dicir, que Podemos realmente ten 42 diputados. Estamos valendo a cifra de 69, pero é que de 42 a 69 están en 3 grupos que queren formar, aspiran ademais a formar un grupo parlamentario, que son Común Podem, que ten 12, que son en Marea, que ten 6, e 9 de Compromiso. É dicir, que ter que poñer de acordo desde Podemos, porque nosotros, sobre todo desde anta noite, todos os medios e todo o mundo empezamos a dicir que Podemos ten 69. Bueno, vamos ver se ten 69 e vamos ver se estes 3 grupos que se integraron en Podemos, porque hai xente de outras formacións, no caso nacionalista, Esquerra Unida e tal, a ver se son capaces de aceptar iso. Pero que, ademais, eu creo, estou convencido de que o Partido Socialista nunca podría aceptar, ao menos a día de hoxe, as dúas principais cuestións que plantexa Podemos, que son unha lei electoral que podría ser, eu creo que non teria maior problema, pero un referéndum de Cataluña. O Partido Socialista dixo por activa por pasiva que non iba a ir ao referéndum de Cataluña, e iso é unha condición básica e necesaria en opinión de Podemos e de algún momento outra xente.
Entón chegamos á miña solución, casi por descarte, que dicir, queda unha segunda votación, por certo, o día 13, que é a primeira reunión, hai que elixir presidente do Parlamento. O presidente do Parlamento imos saber por onde van os tiros, é dicir, terá que haber unhas negociacións previas bastante significativas para saber por onde va a andar, non? Pero eu me inclino, visto os acontecementos, e insisto que é un pouco atrevida, rectificarei, probablemente teña que rectificar, eu me inclino porque os socialistas chegan a un acordo para absterse. Así, é dicir, a pesar de que dixo o Pedro Sánchez e tal. Por que creo que Pedro Sánchez non vai competir e que ao final vai a tomar unha posición a absterse? Pois eu teño bastante claro, porque non o deixan. É dicir, o Partido Socialista ten unha trayectoria, ten uns valores con muchísimo, uns ex-dirigentes con muchísimo peso. Eu me imagino as chamadas que a día de hoxe recibiu Felipe González, o Acaba, o Bono, ou non sei, o Fernández Vara, que xa dixo algunhas cousas, como todos vostedes saben. Estou convencido de que a estas alturas el presidente del BBV, del Corte Inglés, el de Abengoa e el de Repsol ya se chamaron a toda esta xente. É dicir, bueno, Abengoa, pero casi. Entón, hoxe mesmo empezaron xa todos os avisos. García Paje, por exemplo, que é un tipo que ten certo peso no partido. Mire, nosotros non queremos alianzas e además non queremos pastiches. Todo isto, García Paje, Fernández Vara, é xente que non quere que se pacte co da coleta. Que vai facer Pedro Sánchez? Eu entendo e creo que o mellor que pode facer é buscar un argumentario que lle fagan un argumentario basado na responsabilidade do Estado, na estabilidade, en todas estas cousas, e deixar gobernar Mariano. Non imos falar, ou se quero falamos despois do tempo que vai estar Mariano Rajoy na presidencia, que creo que non vai ser moito tempo, non? Pero a mí parece que sería a solución. E ademais sería a solución, eu creo que favorecería a todos, visto desde Compostela, evidentemente. O PP lle permite seguir gobernando, que eu creo que é o que quere a costa de calquer cousa, que seguir gobernando, porque se non, pues ya saben ustedes que la economía se nos va por la borda e nos morimos todos por falta de trabajo. O PP sigue gobernando. O PSOE mantense medianamente unido, é dicir, non rompe inicialmente como podría romperse Pedro Sánchez intenta facer un partido de esquerdas. Eu creo que sería bo para Podemos e para Ciudadanos porque nas próximas campañas tendrían un eslogan feito, é dicir, confirmaría a súa teoría de que PP e PSOE se entienden moi ben e que ademais dá o mesmo se non forman parte da casca. É dicir, eu creo que tamén a súa de Ciudadanos sería. Pero que ademais eu creo que Pedro Sánchez podría pactar internamente con Susana Díaz, que tamén se opón, con Extremadura e con todos os vellos cargos do Partido Socialista, esa continuidade no frente da Secretaría Xeral que tanto aspira. O sea, mesmo, parece ser que anunciou que quere continuar na Secretaría Xeral. E por último, remato, eleccións anticipadas. Eu creo que teñen que darse moitos, non é outra posibilidade, pero eu a descarto tamén, porque me parece que non interesa nin a Partido Popular nin a Partido Socialista neste momento. Eu creo que beneficiarían tremendamente a Podemos e non sei se tamén a Ciudadanos. No caso de que houbera unhas eleccións anticipadas en maio, eu auguro que non se presentaría, por lo menos Pedro Sánchez non estaría en condicións de presentarse, probablemente alguén faría o seu lugar. E non sei se Mariano Rajoy estaría na candidatura do Partido Popular. E eu creo que serían unhas eleccións moi favorables para Podemos e Ciudadanos. Pero insisto, esta é a miña postura, probablemente calquera dos meus compañeiros defenderán outras se son medianamente razonables porque está un pouco atrevida e despois podremos falar. O sea que moitas gracias. Gracias, Ernesto. Bloque 2, las impresiones y todo esto, podemos seguir la misma tónica y le pasamos la palabra a Carlos Julio Rodríguez para que haga la misma impresión y una especulación sobre las boletas.
Moitas grazas ao Ateneo, moitas grazas tamén a Xosé Ramón. Como maliciosamente lembraba na súa presentación, pois xa son moitos anos de profesión e iso ten moitas desventaxas de tipo físico, pero ten tamén ventaxas de tipo, entre comillas, intelectual, non? E é lembrar situacións que poden, o que a mí me parecen análogas ás que estamos vivindo. É dicir, eu cando leo hoxe esa opinión de que isto é algo inédito na historia política de España, pois é evidente que non. E isto nos levaría a unha etapa moi denostada, pero que para min foi moi fructífera e que pode arroxar algunha luz ou algún criterio para enfocar esta incertidume que sae dos resultados de onte. E me refiro á transición democrática. Na transición, durante un longo período, houbo 4 partidos importantes: o UCD, o Partido Socialista, o Partido Comunista de España e a Alianza Popular. Eses 4 partidos, aparentemente irreconciliables, lembremos que Fraga xa era o líder dunha Alianza Popular que ademais tiña moitos elementos nostálxicos do franquismo, foi quen de elaborar unha Constitución, aínda vixente, e sin visos de ser reformada en profundidade, porque os resultados de onte non favorecen unha reforma a fondo da Constitución. Foi ese cuatripartito da transición foi capaz de elaborar unha Constitución e tamén uns pactos da Moncloa, que exixiron, incluindo tamén os sindicatos, que incluíron moitas cesións dos 4 grandes partidos. Ese modelo de transición é trasladable ao que sucede hoxe ou ao que pode suceder a partir de hoxe. Hai un elemento diferencial importante. Naquel momento, na transición, o nacionalismo catalán apostaba pola autonomía, fixo a Constitución. Lembremos que Miquel Roca foi un dos pais da Constitución, apostou polo Estatuto de Autonomía e, polo tanto, estaba dentro do marco constitucional. Hoxe, ese nacionalismo catalán fai outra aposta completamente distinta e obliga, polo tanto, as forzas políticas de ámbito estatal a posicionarse claramente en relación cun desafío claro independentista. E iso é un elemento diferencial importante, porque vemos que os 4 partidos, entre os 4 partidos hai diferencias sustanciais a hora de afrontar este desafío secesionista. Sabemos que Podemos aboga por un referéndum de autodeterminación e que tanto o Partido Popular como o Partido Socialista o rexeitan, e o que máis o rexeita é Ciudadanos, que ten a súa partida de nacimento precisamente en Cataluña loitando contra o nacionalismo. Por tanto, ese esquema da transición eu creo que ten elementos aproveitables hoxe, é dicir, que haxa 4 partidos na estea non ten por que ser un drama, pero si vexo un problema irresoluble, polo menos na medida en que Podemos insista en respaldar ese referéndum de autodeterminación, si plantexa un problema irresoluble para que eses 4 partidos xoguen dentro do marco institucional, dentro do marco constitucional, perdón. Respondendo á pregunta de se o bipartidismo está morto ou non, eu recurriría ao noso contexto político europeo, onde houbo tamén exemplos de abondo durante todos estes anos. Hai países que teñen unha andaina democrática moito máis longa que a nosa. Hai exemplos, decía, de partidos emerxentes que acabaron diluíndose. Vimos hai pouco como o Partido Liberal Inglés, que tiña un líder fresco e prometedor como Nick Clegg, pois prácticamente esvaeceuse. Os verdes alemáns, tamén moi prometedores, que, por certo, tiñan un general ao frente tamén, que foron un partido importante, que chegaron a formar parte dunha coalición de goberno cos socialdemócratas, tamén están moi diluídos. Quero decir que o ser emerxente non garante a continuidade. É dicir, esta emerxencia de Podemos e Ciudadanos pode chegar a coallar en algo importante, en partidos consistentes e de longo alcance, ou pode difuminarse. Eso non o sabemos, é unha incógnita. Eu non creo
que na política estea todo marcado, que haxa un destino, un signo inelutable. Eu creo que hai variacións, que pode haber distintas alternativas. É dicir, que Podemos e Ciudadanos, na miña opinión, na miña modesta opinión, teñan este resultado realmente extraordinario, sobre todo Podemos, non garante a súa continuidade, porque os partidos emerxentes teñen un momento, digamos, un momento propicio, un terreo onde eles se moven con moita comodidade, que precisamente antes dunha data como a de onte. É dicir, cando a cuestión é opoñerse ao vello, presentarse como novo, como renovador, como máis fresco, ese é o momento máis feliz para eles. Agora chega outro, o sinalaba moi ben Ernesto, chega a política a veces máis fea. Hai que pactar, hai que ceder, hai que facer cambalaches, esa é a política. Vamos a ver aí como se comportan tanto Podemos como Ciudadanos. Xa vimos que tiveron problemas nas negociacións posteriores ás eleccións municipais. Creo que o panorama os vai a poñer en dificultades, porque é difícil moverse nese escenario político ou neste escenario político simplemente con consignas. Eu quixera, non me vou estender tanto porque suscribo moitas das cousas que dixo Ernesto, o tema da gran coalición, pois supoño que si en vez de Compostela estivéramos en Berlín, pois a maior parte da xente diría que é unha opción lógica, é dicir, ninguén o discutiría. Eu me pregunto, e non teño resposta, por que a cultura política española rexeita ese tipo de pactos. Non o sei, posiblemente sexa un hándicap histórico que asocia, ou que algúns asocian a dereita co franquismo e a esquerda coa resistencia ao franquismo. Non o sei, pero na nosa cultura política é certo, e neso coincido con Ernesto, que non cabe ese tipo de opción. Pero bueno, estamos en tempos novos, e eses tempos se cadra exixen tamén cambiar esa cultura política. Estamos en tempos novos e, ademais, non esquezamos que o Estado afronta un desafío importante, que é o desafío catalán. É difícil que un goberno, que xa non digamos un goberno en minoría, como que pode sair destes resultados, afronte con garantías un desafío deste tipo. Sobre todo cando na outra parte non somente hai un partido burgués, entre comillas, como era a CIU de antes, sino posiblemente un pacto cun partido claramente antisistema como é a CUP. Por lo tanto, eu mostro modestamente a miña preferencia por esa gran coalición entre populares e socialistas, ou socialistas e populares que tanto montan, de que o presidente sería importante, pero tamén son consciente de que en España é prácticamente imposible. Daquela, cal é o meu vaticinio, aínda que os periodistas estamos obrigados a decir o que vai a pasar e despois explicar por que non pasou, pero o meu vaticinio, efectivamente, que eu coincido con Ernesto, en que será Mariano Rajoy nunha situación moi precaria. E apunto non somente esas circunstancias que impiden un gran bloco de esquerda ao estilo portugués, razóns que nos remiten outra vez ao tema catalán, é dicir, a esquerda, ese bloco de esquerda no que teria que entrar Esquerra Republicana e Podemos, está partido pola resposta que lle dá esa mesma esquerda ao problema catalán. Ao non existir unha resposta unitaria, é moi difícil formar un goberno cando hoxe mesmo Pablo Iglesias decía que unha condición ineludible pola súa parte é convocar ese referéndum no prazo dun ano. Bueno, no prazo dun ano se requeriría reformar a Constitución, se requeriría unha serie de cousas que prácticamente o farían inviable. Entonces, eu vexo ese bloque de esquerda pouco factible, e eu creo que Rajoy vai a gobernar nunha situación precaria, e ademais hai outra cousa, Rajoy posiblemente teña un carácter moi pouco carismático, non ten
prácticamente carisma, posiblemente sexa o presidente menos carismático, bueno, estaba Carlos Sotelo tamén, que podía competir, pero bueno, exceptuando ese breve lapso de Carlos Sotelo, posiblemente sexa o presidente menos carismático, pero tamén un dos políticos con máis sorte da historia política deste país, porque veremos que as reiteradas crises que atravesou este home, empezando polo Prestige, os ministerios complicados que tivo que dirixir sin prácticamente mancillarse, a derrota do 2004, bueno, os problemas internos do partido, é un político que, como din os árabes, ten baraca. Entón, eu creo que esa baraca, unida a esta complicada situación política, vai facer posible que Rajoy siga gobernando. Non sabemos canto, tamén coincido con Ernesto Meso, pero eu aposto por esa... Non aposto, creo que esa vai a ser a saída. En canto ao bipartidismo, está morto ou non está morto? Pois digo que o que decía antes, non sabemos como van a evolucionar os emerxentes neste momento en que teñen o peor escenario para eles, onde hai que pronunciarse, hai que meterse, hai que meter as mans, manchar as mans, que diría o filósofo. Por outra banda, veremos, bueno, decía Xosé Ramón antes, o bipartidismo supón en España máis do 50% do electorado e en Galicia perto do 59%. Bueno, non está mal para estar moribundo. Tamén é certo que a vixencia do bipartidismo vai a depender da capacidade de regeneración dos dous grandes partidos, capacidade que o vexo moi difícil. Eu creo que son dous grandes dinosaurios, pero a diferencia dos dinosaurios clásicos non van a morrer por un meteorito, sino que a súa morte en todo caso sería moito máis lenta. Bueno, eu creo que para empezar, vale. Gracias. Comentarista Suso Salgado, que tamén nos fai a súa colaboración. Bos días, gracias Xosé Ramón polo convite e gracias a todos vos por estar aquí. Eu simplemente vou comenzar con dúas cuestións. O que a mí me chamou a atención destes comicios. Primeiro, hai un cambio evidente, é dicir, é unha cultura do bipartidismo que curiosamente non pasou onte ou 2010, xa viña de antes. É un proceso que se foi xerando durante os últimos anos e a segunda cuestión é que onte, por exemplo, a televisión máis seguida para ver as eleccións foi a Sexta. Isto non é un dato así calquera, isto significa que hai un cambio sociolóxico moi importante na sociedade española e na sociedade galega e en todas as sociedades deste Estado, e é que hai un fenómeno que está cambiando. A xente nova principalmente votou prácticamente en masa polas novas formacións, cousa que antes non pasaba, ou simplemente o mellor eran apáticas e non ian a votar. Iso indica un cambio de tendencia importante e vai relacionado tamén con outro cambio de tendencia que son votantes tradicionais dos partidos tradicionais que tamén decidiron cambiar o seu voto, e aquí podemos poñer un factor importante que é o factor da corrupción e do hastío. A xente do común, que somos prácticamente todos, vemos que neste país estamos pasando moi mal, e a pesar de do que nos digan todos os días de que España vai ben, España non vai ben, porque a xente sigue tendo problemas, e bastantes. Cando ten que ver co peto, cando ten que ver coa familia, cando ten que ver cos problemas familiares, a xente cando realmente di que hai que cambiar as cousas, non? Eu vexo na miña familia votantes tradicionais dun determinado partido que se cambiaron en bloque a partidos emerxentes precisamente por isto, porque a súa situación cambiou radicalmente e ven que os partidos tradicionais non lle deron ningún tipo de solución, non? E, polo tanto, é como unha chamada de atención brutal a ese bipartidismo que non se suba a adaptar a estes novos tempos, e volvo ao principio, a eses novos tempos que están, hoxe en día, encarnados por unha nova sociedade máis tecnolóxica,
efectivamente máis conectada a pegada ás redes sociais, e por eso insisto que eu veño dun medio digital, vou a atender un pouco tamén o noso labor, porque agora la Voz de Galicia ou o Correo Galego non deciden tanto como podían decidir antes, non? É dicir, agora a xente ten outros canales de información, non son mensaxes monolíticas as que lle chegan, e efectivamente isto fai mover moito a xente, especialmente nas redes sociais. Eu me acordo precisamente que a vivín esta campaña de redes donde mellor funcionou foi digamos, cando apareceu AVE en Galicia. En Galicia non tuvo prácticamente moi pouca voz nos medios tradicionais, sin embargo, tuvo unha rede absoluta digamos, en todo que ten que ver con redes sociais, se creou un valor tan grande que ao final deron resultados. Algo semellante ao que pasou con Podemos nas europeas, non tanto agora. Quero lembrar, se alguno non sabe, Pablo Iglesias estuvo aquí durante a campaña de AGE, foi asesor de Esquerda Unida en esa campaña, e ele aprendeu prácticamente, eu sempre digo que escoitei que digamos, o modelo de Pablo Iglesias foi o modelo de AGE en Galicia. De aí, colleu todo o que está ponendo en práctica hoxe en día en Podemos, tal cual, o modelo exacto, e ademais, sabendo como sabe a importancia que ten facer coalicións en determinadas zonas históricas, e está funcionando, e agora falaremos tamén que hai outro punto que non sacamos, e é importante poñerlo sobre a mesa. Podemos foi a forza máis votada en Cataluña, empatado ou casi empatado co PNV en Euskadi, e digamos que en conxunto en Galicia superou o PSOE de segunda forza política. Iso é importante, como en tres nacionalidades históricas Podemos tuvo tanto arraigo, e iso que tamén hai certo digamos, certa sensibilidade diferenciadora co resto do que pode haber no conxunto do Estado, non? E iso subo captar moi ben, subose xuntar de forzas nacionalistas para acadar os resultados que acabou. Por iso digo que estou falando, centrándome en Podemos, porque eu creo que no fenómeno Ciudadanos eu non o vexo así. Ciudadanos eu creo que foi máis ben un partido promocionado por os medios de comunicación ou determinados poderes económicos que viron temor no posible ascenso de Podemos, e para meter un colchón que ao final non lle serviu de nada, porque ao final os resultados foron os que foron e non lle deu o Partido Popular para gobernar con Podemos, viuse que ao final se desinchou, non? Era un globo sonda que acabou pinchado, pero efectivamente tiña boa imaxe, xente nova, xente que ten unha imaxe de modernidade, e por iso, digamos, o colleron. Volvendo un pouco á situación que quedaron nestas eleccións, temos 4 grupos, 4 que se din gañadores destas eleccións. Eu considero que gañaron e perderon, o sea, e vou agora rapidamente a decir por qué. O PP gañou as eleccións, obviamente, 123 escanos, é o partido máis votado, sin dúbida, pero é o perdedor, e para mí é o maior perdedor destes comicios. Por qué? Porque baixa de 185 diputados a 123, eso non é dice, isto parece que aquí o gran perdedor é o PSOE. Sí, o PSOE tamén perdeu moito, pero vostede, é que o PP leva, perdón, un hostiazo terrible, e ademais, digamos, afondado porque non ten aliados. Creo un contexto no conxunto do Estado tan de tensión territorial, os cataláns tradicionais aliados do PP gobernaron hasta nada, non acordados daquilo de oro catalán e la intimidade, non? Hasta que despois digamos, se tensionou e non gobernou con eles, pero en principio gobernaron os cataláns, os vascos tamén gobernaron. Oxe imposible, oxe é improbable. Eu vexo moi improbable no escenario, obviamente, todo o que acontece en Cataluña con MAS, con todos os casos de corrupción. En Cataluña se pensa que o Estado que está removendo un pouco todos os casos de corrupción en Cataluña, por lo tanto, o CIU, a antigua CIU, tenlle agardada o Partido Popular, obviamente non vai a votar. PNV, por imitación o mismo, é dicir, non vai a meterse nun saco revolto que a mano non lle trae nada.
e o resto dos partidos son de esquerda, non van a apoiar o Partido Popular, agás Ciudadanos, con o cual, para min, é o gran perdedor. E podo coincidir con que decía Ernesto e Carlos Luis de que probablemente continúe sendo o presidente do goberno unha serie de factores que, bueno, podemos depois explicalo. Volvendo a iso, creo que pode ser, efectivamente, pero va a ser un goberno moi inestable e probablemente un ano e medio teñamos que falar de novas eleccións porque e ademais con novas eleccións as que vai a ser grande derrotado outra vez o Partido Popular. Por que? Porque va a ser incapaz de sacar adiante un montón de propostas. Por que? Porque tensou tanto as cordas que ahora dar marcha atrás supón enfrontarse ao seu propio electorado o pouco que lle queda, o cual vese un camiño sin fondo. Segundo partido, Partido Socialista, efectivamente é outro dos grandes perdedores da xornada, baixou do seu histórico batacazo que deu Rubalcaba e en algúns partes do Estado mesmo superado por outras forzas como é aquí en Galicia, o caso de Marea, non? É dicir, o batacazo do PSOE tamén é moi importante, pero poñámonos en contexto. Lembremos que empezamos a campaña electoral dicindo que primeiro Ciudadanos iba a superar ao Partido Socialista, despois Podemos, logo cando non se podía publicar en listas se dicía que eran Podemos. É dicir, entón, claro, digamos que as eleccións se planteaban para Pedro Sánchez como casi a vida a morte. Finalmente conseguiu Pedro Sánchez manter, digamos, como segunda forza política a nivel do Estado, manter 90 escanos cando todos lle daban entre 80, 70, 80, pero non 90 nas enquisas máis positivas, e, digamos, conter o que é todo o que era o momento Podemos, non? Entón, bueno, ahora tamén entramos nun segundo punto importante, que é saber que vai a pasar e saber que vai a facer ahora o PSOE neste contexto, porque o ben o apuntaban aquí. Hai unha parte do PSOE que probablemente sería partidaria de pactar con Podemos, aceptando o que di Podemos, que é esa reforma constitucional, pero unha parte importante de varóns, especificamente do Partido Socialista, que o PSOE como se fora un anticristo. E aí vai haber unha tensión, hoxe tiña o Comité Federado o PSOE, supoño que aí analizarán a estrategia e a ver que pasa. Tamén unha cousa importante a ter en conta, os poderes económicos, o IBEX. Lembremos que hubo unha reunión de xente moi poderosa deste Estado e multinacionales que dominan este Estado a nivel económico, que se reunieron con o señor líder de Ciudadanos, con Albert Rivera, ¿no? Tuveron unha reunión selecta precisamente para analizar a posibilidade de que, se non habera unha maioría, de dar esa estabilidade a ese goberno. Claro, todo o que sea para os poderes económicos na Unión Europea Podemos ser como a cruz. E por qué? Porque teñen xa moi recente o que pasou en Grecia, non? Ainda que ao final en Grecia conseguiron levar ao redil todo o tema de Syriza, non? E pasamos a Podemos. Podemos, efectivamente, dos catro formatos probablemente a que mellor resultado sacou, precisamente por lo que dicíamos antes, porque iniciaba a campaña electoral coas medios en contra, cunha campaña brutal, acordamos de Monedero, de todo o tema de Venezuela, todo, cando foi o ascenso grandísimo de Podemos nas europeas e posteriormente en algunhas municipais, non? Entón, viña detrás cunha serie de campañas moi brutales contra eles, incluso con casos concretos non de corrupción, pero sí o tema de Monedero afectou un pouco a imaxe do partido, a credibilidade do partido. Sin embargo, vimos que ao longo da campaña esa imaxe, a xente ao final ve ou ten a percepción que de todas as forzas políticas a que realmente ten unha aposta clarísima en contra de determinadas cuestións que a sociedade española empeza a desbotar como a corrupción é Podemos. E Podemos e todo o conglomerado de partidos que están asociados a Podemos, neste caso en Marea de Galicia, non? Pero, parte negativa, Podemos manexaba enquisas
a última semana que lle daban, efectivamente, que iba a superar o PSOE en votos, non? E estaba, e de aí o famoso debate a 4 que saliu, bueno, a verdad que foi un golpe de efecto moi importante de Pablo Iglesias. Eu creo que ese debate marcou un antes e un despois, sobre todo pola parte final que tivo. O señor Pablo Iglesias, un señor da comunicación, sabe perfectamente como dominar os medios de comunicación, como mandar a mensaxe. El foi ideólogo de campañas electorais, co cual non fai falta que lle digan moito sobre iso. E calculou perfectamente o que tiña que dicir. Esa mensaxe difundida despois, impulsada despois por determinados conglomerados de redes sociais que ten Podemos, que é moi activa, pois creou unha percepción de, efectivamente, recordar da xente o que outros, digamos, encerellaban un pouco, que, coño, a corrupción está aí, estes señores son os partidos da corrupción, ou o partidismo foi o que impulsou a corrupción, e volvemos outra vez a captar esa mensaxe, non? Entón, por iso creo que outra vez volveu a hincharse ese globo. E non sei se algún de vos viu clarísimamente 2 ou 3 días antes, si foi despois de que deron o golpe a Rajoy, e despois foron a Bruxelas e catouse nunha conversa entre Angela Merkel e Rajoy explicándolle que, claro, si, o PP va a ser primeiro, pero segundo, o Estado socialista están estes de Podemos, e Angela Merkel, como de Podemos? E a cara que puxo esa señora, non sei se estuviese a poder ver esas imaxes, é como dicir, Dios mío, que me ven outra Grecia en Río. Claro, era unha cousa como, entón, claro, de aí, de que fora a segunda a que quedara a terceira, tamén unha pequena, digamos, decepción dentro das filas de Podemos, dentro do que supón pasar de 0 a ter 42 e logo en coalición cos outros tantos, que eu tamén coincido aí que, ollo, Podemos ten 42 e no resto das nacións nas que vai coaligado son coalición, van a ter grupo parlamentario propio, ollo. Despois, sí, rapidamente. E Ciudadanos, para mí o Ciudadanos é o gran perdedor xunto co Partido Popular, porque crearon as expectativas incluso de superar o propio PSOE, de colocarse 60, 70 diputados, que ao final quedou en 40, case a metade, non? E non só iso, que hai que analizar, e logo podemos falar diso, o hostiazo que se dá en Cataluña, que era a súa gran baza. En Cataluña quedou de cuarta forza política. Que cando era a unidade de España, todo o seu discurso, co cual isto vai a ter que facer reflexionar moito o que é a dirección de Ciudadanos, non? Porque eu creo que antes un despois. E xa para acabar, analizo, porque non había que analizar o contexto galego, que a mí me interesa despois. Digamos que a última palabra desta primeira ronda Antón, Bueno, boas noites, moitas gracias ao Teño, moitas gracias a vostedes por estar aquí, gracias aos compañeros da mesa. Vou ser moi rápido, porque non quero repetir moitas cosas que se dixeron, casi que estou casi de acordo en algunhas, noutras estou radicalmente en desacordo, e vamos todas. Eu non deixa de sorprenderme a rapidez que seguimos sacando o traxe de enterrar o bipartidismo e a Mariano Rajoy. Despois das veces que sacamos ese traxe para asistir ao enterro dos dous, e tuvemos que volver a guardar sin poder enterrados, eu creo que debemos ter un pouco máis de calma a hora de sacar os traxes de enterrar xente. Se estamos nunha tertulia de Madrid, ás 10:30 da mañá xa mataron a Mariano Rajoy e ás 11 xa estaban liquidando a Pedro Sánchez. Se vamos a tranquilizarnos un pouco, porque a 2 da tarde xa non queda ninguén que matar. Eu primeiro vou decir 3 cousas que a día de hoxe me siguen sorprendendo a resposta, e despois vou decir 4 ou 5 cousas que eu si quero saber, ainda que non sei nada. A primeira, a mí o que máis me chamou a atención da noite electoral é que despois da matraca que nos deron toda a campaña con Dinamarca, para unha vez que nos parecemos a Dinamarca en algo, todo o mundo se cojona. Todos queríamos ser Dinamarca, Dinamarca por aquí, Dinamarca por allí, Dinamarca, Venezuela. Todos queríamos ser daneses, que modelo de democracia, que gran país, non hai ningún partido que supere el 30%, dos pactos, todos de acuerdo. Vamos a ver que nos perdemos a Dinamarca, desastre, ingobernabilidad, viene, sabe Dios que ven aí, pero non queremos ser Dinamarca, toma Dinamarca. Entonces, de repente, un modelo político
que durante toda a campaña, mira que se puxeron pesados de Dinamarca, empezando por Pablo Iglesias. E ahora de repente, eso que era un exemplo de democracia, un sitio al que ir, un referente para todos nosotros, todo que era sinónimo de democracia, de modernidad, vamos a ver que nos parecemos en abordar eses, resulta que non nos gusta, que nos asusta, que nos dá medo. Eu que era sinónimo de democracia, ahora é sinónimo de inestabilidade, de ingobernabilidade. E penso, joder, se os daneses se tomaran tan tremendas cosas, nos últimos 50 anos non farían outra cosa que votar. Estarían todo día votando e adiantando eleccións. Así que non debe ser tan grave a cosa, porque a veces malo non foi. Entón, a ver se nos vamos acostumbrando a que o normal é gobernarse maioría absoluta. Iso é o normal. O que é raro é o que pasaba aquí. Iso sí que é raro. Pero o normal, nun sistema proporcional, é gobernarse maioría absoluta. Nun sistema mayoritario non, pero non é un sistema proporcional. Pois a segunda cosa que me chamou a atención é que estuveron toda a campaña dicíndonos que Ciudadanos lle chupaba moito voto ao Partido Popular e que estaban medrando a costa do Partido Popular. Pero claro, cando abren as urnas, resulta que o Partido Popular estaba onde dicían as enquisas, máis ou menos, pero Ciudadanos non. Ciudadanos perdera 8 ou 9 puntos do voto con respecto que daban as enquisas. Entón, a quen está facendo dano realmente Ciudadanos? Porque a teoría galega, o votante do Partido Popular se cabreou co Partido Popular, se foi a Ciudadanos, en 15 días tamén se cabreou con Ciudadanos. Entón se foi para casa na abstención. Só unha inmensa atención. A ver se é o que está facendo daño ao PSOE. Porque parece que o único que recupera realmente, o único que se beneficia do desinfle de Ciudadanos, e pode explicar parte do resultado final que tuvo o Partido Socialista contra todo o pronóstico, é o desinfle final de Ciudadanos, a non ser que asumamos que hai un trasvase de voto entre Ciudadanos e Podemos, que crees que podría, non o vexo, sinceramente. E depois unha terceira cuestión que me chama moita atención, que a todo mundo anda por, todo mundo ten explicación, eu a comento por aí, todo mundo me mira como se fora subnormal, pero vou sacar aquí porque a mí me sigue chamando a atención. Só a mí me chama a atención que en común, con exactamente o mesmo discurso, fai 3 meses se dera un castañazo electoral inmenso en Cataluña e agora sacaron 1 millón de votos. Só a mí me parece, só a mí me chama. Todo mundo dice, non, é normal, non é unha explicación. Calma. Es que non se presentaron pouco. Bueno, que aparte de eso, porque a mí me resulta moi sorprendente. Porque está claro que o discurso de Podemos nunhas xerais en Cataluña funciona, pero nunhas catalanas non. Digo eu. E ao mellor eso ten unhas implicacións que poden ser interesantes se temos en conta que as próximas eleccións ao mellor non son nin as galegas nin as xerais, sino que son as eleccións catalanas. Estas son tres detalles de importancia. Cosas que eu creo que van a pasar. Eu creo que é o único que pode ser presidente Mariano Rajoy. E non porque teña sorte, sino porque é moi hábil. Mariano Rajoy pode que non ser un tipo carismático, pero un político con extraordinaria habilidade, unha gran capacidade, sobre todo un político profesional que non se avergonza de ser político profesional. O resultado é malo, está moi por debaixo das propias expectativas que barallaba o Partido Popular, pero en ser un resultado excepcional. Se temos en conta o que pasou o Partido Popular nos últimos 4 anos, porque xente moito máis carismática e con un liderazgo impresionante, por moito menos, foi barrida electoralmente. Vou poner un nome que todos unha vez, Sarkozy. Iba sobrado de carisma, pero de carisma iba sobrado, non tuvo o vendaval de corrupción que tuvo aquí o Partido Popular, e eu recordo a desfeita absoluta que supuxo e o triunfo abrumador que supuxo François Hollande, cando François Hollande parece que va a ser outra cosa do que foi despois. Entón, eu creo que pode ser presidente, primeiro, porque é un está en condicións de ser. Non sei se saben que o Sepultar se reunía o Comité do Partido Popular e, por primeira vez desde que ganaron en 2011, foi a cenar. Eu me imaginei, non sei vostedes, pero eu me imaginei, durante toda esta campaña, cada vez que alguén decía andar, pensaba no Dr. Malino, e o veía aí ¿dónde era? ¿Dónde iba a ser algo digno? Bueno, ahí por Castilla, ahí por donde... Sí, onésimo do... Quintanilla, donde que é Xurbi. E aí co gato blanco, non? Bueno, entonces,
Ciudadanos, que seamos serios, non ten máis maniobra. Non lle queda outra que apoiar a investidura de Rajoy. Primeiro, porque boa parte dos que lle votaron para eso. E segundo, porque a presión que vai a recibir por parte de forzas que lle axudaron a chegar onde está vai ser insoportable. Entón, non ten máis de maniobra, non o ten. O único debate que pode ter Ciudadanos neste momento é se entra a gobernar ou non. Por lo tanto, eu conto con os seus 40 votos. Pois o Partido Socialista, efectivamente, xa empezou onte por a noite a sufrir unha presión brutal. Dous tipos de presións. Unha presión interna, hai unha parte do Partido Socialista que leva moito tempo co discurso da Gran Coalición, encabezada por Felipe González, e que ten detrás de sí un grupo de comunicación que tamén bendice sistemáticamente esa hipótesis, e, pois, outra parte do PSOE que non sabe que lle dá máis medo, se un pacto con Podemos ou a Gran Coalición. E, pois, vai a sufrir o mesmo tipo de presións externas que vai a sufrir Ciudadanos. Porque eu creo que o PSOE ten máis capacidade para resistirlas que Ciudadanos. Por tanto, eu non teño claro o que vai a facer o PSOE. Vai a depender de como evolucionen os acontecimentos de aquí ás sesión de investidura. E, pois, estamos dando por feito que aquí todo o mundo vai a votar en contra da investidura de Rajoy. E por qué? Por que os nacionalistas vascos van a votar en contra? E darlle gratis o seu voto a unha hipotético anticipo electoral que en este momento non lles convén a ningún. E os vascos, neste momento, teñen un problema que chama Podemos. E todo o que sea anticipar eleccións para o PNV é un desastre. Por tanto, se eu estou a frente do PNV, non lle votaría a Rajoy, pero tampouco teño ninguna razón para votar en contra. E a miña abstención pode ser moi generosamente recompensada. Outro tanto sucede cos cataláns, pero neste caso cos dous. Porque dicen, non, es que podemos proponer un referendo, xa, porque ni CIU ni Esquerra queren un referendo. Ese é territorio Podemos. Eles non queren, eso xa pasou. Eso é de ayer. Eles están noutra dinámica, noutro discurso. E además compiten directamente por facerse a supremacía do voto, e que Podemos, por resultados de onde, goberna Cataluña. Con ese millón de votos, CIU compuxo gobernou Cataluña. 1.200.000, 1.300.000 votos. Así gobernou CIU durante 2 décadas Cataluña. Entón non teñe ninguna razón para poñerse a investidura de Rajoy. Non teñe ninguna razón para votarle a favor, pero tampouco teñe ninguna razón para votar en contra. Entón, os nacionalistas, porque todos nos olvidamos esta campaña, todo o mundo escribía, bueno, el voto nacionalismo non va a ser, el voto nacionalista non va a ser decisivo. Os medios de Madrid estaban empadadísimos con esa hipótesis, non? Ahora todos os que decían, vamos a estar aquí en Madrid, que es donde está la gente que sabe, la gente seria, la gente que tiene España, vascos, Argentina, la periferia, non lo ve. Falta perspectiva. Bueno, pues estamos nun escenario que é bastante reconocido. Que Esquerra Republicana ten 9, Democracia e Liberdade ten 8, pero pode recuperar o 9, e o Partido Nacionalista Vasco son 6. Entón, se as miñas costas non faltan, son 24. 23 de llegar. 22, tirando. Que non está mal. Bueno, son 9, 18, 16, 24. Ay, maestro. Entonces, aquí se están facendo unhas contas que, sinceramente, non as faría tan rápido. Non quero dicir que vai a pasar por todo el mundo, pero eu non as faría tan rápido. Porque aquí se asume que hai un bloque anti-PP que todo o mundo lle interesa votar ao PP. Non. En este momento só hai un partido ao que lle interesan as eleccións anticipadas. Eu dixo hoxe, non o pude decir máis claro. Nos faltou unha semana e un debate. E a eso se van a dedicar, a ter esa semana e ese debate. O que é legítimo que os ciudadanos Podemos fallou. Pero o único partido que neste momento está convencido que se hai un adelanto electoral, sale ganando. O resto non. O resto ten razóns para pensar que sí, pero sobre todo ten moita razón para pensar que non. E iso é verdade para o PSOE, que se salvou unha campaña, é verdade para Ciudadanos, pero é verdade tamén para os nacionalistas, para todos os partidos nacionalistas. E só hai un que xa acabo, só hai un segundo partido que ese segundo escenario, home, non preferiría seguir gobernando, pero tampouco lle molesta especialmente, que é o Partido Popular. Que eu dudo moito que empeorar os seus resultados nunhas eleccións que serían vistas como a segunda volta. Na cal, moitos votantes do Partido Popular probablemente se replantearían o que fixeron, porque non olvidemos unha cosa, a
as eleccións, o problema do Partido Popular nestas eleccións non estuvo na xente que se foi a Ciudadanos, que non foi. Ciudadanos sumou 3 millóns e pico de votos, xa, pero que colleu 1.000.000, casi 1.300.000 de UPyD. Porque UPyD, non sei se saben, quedou por debaixo do Partido Animalista. Do 125, 145.000 votos. E o resto sumou, a parte recolleu do PSOE, obviamente, e outra parte recolleu, pero non son tantos. O gran problema do Partido Popular foi a abstención. O gran problema do Partido Popular é que desos casi 3.700.000 votos, seguramente 1,5 millón ou 2 millóns se lle quedaron na casa. Eu non sei que farían, bueno, eu sí creo que sei o que farían se en maio tuveran unhas eleccións. E dubido moito que se quedaran na casa. Nada máis, gracias. Vamos a pasar logo a esa parte que nos interesa particularmente e como vai a repercutir en Galicia ese novo goberno con unha seguramente difícil maioría de goberno e sobre todo que lectura facemos da recomposición do mapa político galego con un PP menguado pero que sigue sendo a primeira forza política, con un Podemos que é unha coalición, unha marea que aupada por Podemos se coloca en segunda posición por encima do PSOE e fundamentalmente que a desaparición por lo menos no Parlamento Español do bloque, que creo que sí que merece unha lectura isto interesante para todos. Damos a palabra de novo a Ernesto para seguir o Ya, se me permitedes unha cousa, porque decía, por discrepar, por discrepar, eu estou completamente moi de acordo con que se iso. O gran derrotado é o Partido Popular. Eu creo que é un vencedor absoluto. Eu creo que o Partido Popular arrasou nestas eleccións. É dicir, porque, vamos a ver, reforma laboral, lei mordaza, pensión, sanidade, educación, aborto, sobresoldo, financiamento do partido, débeda pública, funcionariado, rescate bancario, suba de impostos, ruptura de ordenadores en la sede, Bárcenas, Granados, Gürtel, Púnica, Luis Sefuerte. Que hacemos lo que podemos e ganan as eleccións, me parece de verdad... No, estás olvidando de volante éxito do programa de Bertín. Eu creo que hai dous ganadores terribles, é dicir, sin punto de discusión, non sei se estás de acordo comigo nestas eleccións, que é un candidato de Ciudadanos pola provincia da Coruña, que dice que vai presentar o programa o día 20, hoxe vai presentar, e ademais o primeiro punto do orden do día é convertir as Fragas de León en un plató bonito de cine, é dicir, das orquestas, estamos todos preocupados polo das orquestas, non podemos ir a bailar. Eu creo que ese un señor que arrasa absolutamente, imagino que hoxe Mariano, Pedro Sánchez e tal, chamarían para comparar o partido, porque ese sí que é un candidato e os demais non. E o Partido Popular arrasou. Que merecía, ti crees que merecía a 10ª parte dos votos que acabou? O Partido Popular ten sempre unha base electoral e creo que chegou a base electoral. Creo que perdes a diputados. Bueno, respecto a Galicia, rápidamente, para que podamos parar. O Partido Popular perdeu un 30%. O problema non é que de todos os sitios eu creo que non son trasladables as cifras nun lado a outro, ser extrapolables, non é imposible, porque eu creo que se vota en claves absolutamente diferentes, non? Decía Antón de Bertín, eu creo que nestas eleccións Bertín tuvo moita influencia porque presentou un Mariano como moi normal, moi simpático, moi salado, que sabe cortar a empanada e abrir unha botella de vino, non? Pero a mí me parece que non ten nada que ver a Xerais con as autonómicas e non se poden extrapolar. Pero sí, hai unha tendencia do Partido Popular nas últimas consultas de que vai a baixa, unha tendencia que vai a baixa. Si é certo que hai unha tendencia na coalición, sabemos de agora mesmo, porque estamos a falar deso, en Marea, de que sí que se está tamén a Marea que vai a alza. Eu creo que o PSOE, mal que ben, podría manterse, e eu, desde logo, non lle dou moitísimo menos, se me ocurre darle a desaparición do BNG do Parlamento de Galicia. Que
isto decir que non valen os resultados de onte para analizar o que pode pasar. Podemos ver tendencias, o Partido Socialista vai, perdón, o Partido Popular vai a baixa, AG ou en Marea vai alta, pero eu me quedaría e non quero arriscar máis, é dicir, sabes que hai bastante co de Mariano, que polo visto estamos todos desgraciadamente de acordo, pero eu non arriscaría máis, me parece que non, despois aquí a presencia onde de Ciudadanos nas listas non se vai reproducir, imagino que non se vai reproducir nas autonómicas, ainda que se presenta o candidato da Coruña, pois pode sacar de todo 12, o sea que tranquilamente, pero creo que non se vai reproducir. Por lo tanto, podemos falar de tendencias e as tendencias son as que hai, o sea que non creo que haxa demasiados cambios. Así de rápido. Sí, breve tamén. Non, sí. Bueno, ti aludías a Bertín, eu son moi amigo de Galloso, que Galloso Xosé Ramón, e me preocupa moito porque en lugar vai haber o verbuque nas autonómicas, non todo o mundo quererá ir a participar no programa. Pero o base desto, eu creo que si o efecto Bertín foi importante, non? Sí, sin duda. Bueno, analicemos tamén... Para que me en parte compensado por Pablo Iglesias cantando ya nana María Teresa. O hai un efecto bloqueo. É dicir, a palabra extrapolación ten moi mala sona e eu creo que con razón. É moi difícil extrapolar os momentos, extrapolar mesmo a cultura política. Eu creo que afortunadamente Galicia ten unha cultura política dentro da cultura española, pero distinta, con as súas variantes. Entonces eso vai a influir necesariamente. Bueno, nestas eleccións, en 281 concellos ganou o Partido Popular. Nas principales cidades galegas, a excepción de Vigo, ganou o Partido Popular local, desmita a idea de que o Partido Popular é un voto residual, rural, etc., e o resto é un voto urbano e novo e tal. Quero decir que, bueno, a derrota hai un descenso evidente, pero o Partido Popular volve a demostrar un arraigo en Galicia tremendo. Cantas veces se deu por morto o Partido Popular? Eu lembro a época do bipartito, Antón, donde, bueno, prácticamente os membros do bipartito, creo que foi o gran erro, pensaban que o Partido Popular se estaba excluído do xogo, non, se digo que estaba excluído do xogo e que a cousa é que o xogo político en Galicia durante moitos anos iba a ser entre o Partido Socialista e o BNG. Eu creo que foi un error grave. É dicir, a capacidade de regeneración despois da derrota, que non foi tanta derrota de Fraga do Partido Popular, foi sorprendente e volveu a cadar o poder. É dicir, non minusvaloremos a capacidade de reacción do Partido Popular, sobre todo tendo en conta que estas eleccións demostran que non ten competidor no seu espazo político. Ciudadanos saca un diputado, grazas precisamente a que non se conoce, que eu creo que é unha gran ventaxa do candidato, pero bueno, non conocerse eu creo que é un valor importante, pero non ten arraigo Ciudadanos en Galicia, e eu apunto unha teoría seguramente provocadora. Eu creo que o perfil, o estilo de Alberto Núñez Feijóo, tan diferente ao de Rajoy, en que sexan amigos políticos, se asemella un tanto de Albert Rivera. É dicir, eu creo que en canto estilo o Partido Popular en Galicia, no caso de Feijóo, obviamente, se falamos dun Baltar ou de palabras dese tipo, non diría o mesmo, pero creo que eso axuda a que Ciudadanos non teñen Galicia o respaldo que ten noutras zonas de España. Partido Socialista depende dunha circunstancia personal, que é de Besteiro, que vai a pasar con Besteiro, coa súa imputación, e despois o gran problema do Partido Socialista, e eu creo que por eso pagou nestas eleccións, é unha política errática de alianzas. Eu creo que despois das eleccións municipais, o Partido Socialista nas grandes cidades, en Santiago, ten unha política con respecto a Compostela Aberta, en Ferrol ten outra completamente distinta, e en Coruña hai outro modelo. É dicir, non hai un modelo global como cando se fixeron aqueles pactos do Hostal, onde había unha coherencia na forma de pactar. En Marea, vai a depender, en Marea non deixe ser unha coalición heteroxénea, que recibe moitas expectativas, pero vamos a ver como
como define a súa relación con Podemos, en principio non hai problemas, pero así que se poida que se empece a afondar na política concreta, vamos a ver como se resolve eso. Lembremos que a Alternativa Galega de Esquerda foi no seu tempo unha gran innovación, había unhas grandes expectativas e ao final a Alternativa Galega de Esquerda acabou prácticamente esfarelada no Parlamento galego. Bloque Nacionalista Galego. Bueno, eu creo que hai un momento trascendental, moi importante na política galega que o cambia prácticamente todo, que é o momento en que Beiras decide abandonar o BNG. Eu creo que aí se rompe un tabú que decía que os nacionalistas non podían achegarse, moito menos coaligarse coa esquerda española. Beiras dá ese paso, unha especie de Lutero que rompe coa ortodoxia e aposta por unha alianza coa esquerda española. O escándalo é mayúsculo, todos lembramos os improperios que se dirixiron contra él, pero hai que decir que despois do que está pasando acertou plenamente. Romper ese tabú propicia que xurda unha forza, aínda por concretarse, porque, insisto, eu creo que ten un problema de unha heteroxeneidade moi grande, pero unha forza que é capaz de captar votos da esquerda nacionalista e tamén da esquerda estatal. É dicir, eu creo que ese foi un momento importante e unha decisión arriscada, pero que le está dando moitos frutos. E a gran interrogante, con eso termino, para as eleccións autonómicas, que vai facer Feijóo? Tamén depende do que pase no contexto estatal, depende incluso das súas mesmas gañas ou da súa mesma vontade para seguir ou non. É evidente que o Partido Popular en Galicia, de momento, mentras non xurda un líder coa mesma forza que Feijóo, sin Feijóo tería moitas menos posibilidades de revalidar o poder. Moitas grazas, Carlos Luis. E damos a palabra xa a Xurxo con certa... Rápido. Non coincido coa valoración do que o Partido Popular mantén o voto. Se vou a poñer, non son en Vigo. En Coruña ten un empate técnico. En Ferrol están a menos de 2 puntos, 1,5 puntos. En Santiago, efectivamente, algo pasou porque perdón, non en votos, que sacaron os mismos, pero sí en porcentaxe. En Pontevedra están a 4 puntos. E onde realmente hai a diferencia son en Lugo e en Ourense, provincias do interior. Máis datos. Cambre, Arteixo, área metropolitana da Coruña, gañou en Marea. En área metropolitana de Vigo, todo o que ten que ver Bueu, Moaña, gañou tamén en Marea. Todas as grandes áreas metropolitanas gañou en Marea. Eso que significa? Que o Partido Popular en áreas urbanas e en áreas máis poboadas de Galicia ten un problema que non ten en zonas do interior. É dicir, en concellos de Lugo e Coruña, Ourense, no interior tamén de Pontevedra a Coruña, estamos vendo porcentaxes de votos de entre o 50 e o 70% para o Partido Popular. Cousa que non ves en áreas poboadas. Iso é un problema grave o Partido Popular que non é de agora. Empezou xa antes nas europeas, nas autonómicas, seguiu nas europeas, se intensificou nas municipais coa perda de 3 cidades importantes. E agora, isto é un ciclo que eu creo que va a seguir, porque hai un cambio, insisto, eu penso que hai un cambio de ciclo político que é obvio, e negar iso son datos que están aí. Entón, eso por un lado. Por segundo, o Partido Socialista. O Partido Socialista, efectivamente, ten outro problema, porque non é que perda votos, é que xa, hoxe en día, se trasladamos esos datos, está como segunda forza, terceira forza política, non? Especialmente con o que lle pasa un pouco o que lle pasa ao Partido Popular. Está perdendo votos nas zonas urbanas, quedando de terceira forza moi alonxada, ademais, da segunda en Marea, en zonas urbanas. Tamén lle pasou nas municipais. Se mantén en zonas rurais. Vale, que pasa? Nestas eleccións hai un líder que está cuestionado, que está ainda pendente dun proceso judicial, pero curiosamente este líder, a provincia deste líder foi a provincia na que máis votos tivo o Partido Socialista, curiosamente. E noutra cidade que é Vigo, na que había un señor, que era Abel Caballero, que presumía de ter o mellor resultado de España, resulta que levou
Vamos, entón, quer dizer, que eu creo que internamente, dentro do Partido Socialista, que sale, entre aspas, reforzado, e todo Gallego que está cuestionado. Hai que ver agora tamén como pasa isto e como é o tema do proceso judicial dele. E outra cuestión, dentro do propio Partido Socialista, supoño que o candidato que hai é o mellor porque ninguén se vai a querer mollar nestas eleccións, esa é outra. A ver quen vai a querer coller ese tal. Bloque, coincido con vos. Eu creo que o Bloque, é verdad, foi unha marea que comeu o Bloque nestas xerais. Por unha cuestión que, se analizamos, e o Bloque fora en alianza con unha gran alianza con En Marea, estamos falando de que hoxe tenían 8 diputados esa gran alianza, 5 o PSOE e 10 o Partido Popular. Pois iso é importante tamén poñerlo en riba da mesa. Eu creo que o Bloque vai a presentarse coas súas siglas ás autonómicas, pero tamén vaticino que vai a ter unha baixada moi importante de votos, porque estamos nese ciclo expansivo de outras formas de facer política. E eu creo que lle toca, como dice, eles mesmos recoñecen, lle toca estar un pouco nas trincheras. Eu creo que sería máis lógico que se uniran, que fixeran alianzas, porque creo que ese voto axudaría muitísimo. E hai que ver se gaña o conxunto da esquerra, tanto PSOE como Marea, que fai o Bloque. Supone que apoiará ese, pero dubido de que entráramos no futuro goberno. E Marea eu creo que é a que hoxe en día ten máis posibilidades. Tamén é certo que estamos comezando a ver o que están facendo en cidades, levamos 7 meses, é unha formación nova, pero na Coruña, en Ferrol e en outras partes das grandes cidades non penalizou iso. Só en Santiago e creo que por outros efectos, o cual por agora están en ciclo expansivo. Entón haberá que agardar a ver que... Ben, gracias, justo fecha o debate a todos los años. Bueno, vou ser moi breve para que alguén quere ver, porque capaz que devolvamos os cartos teña a oportunidade de facer os cartos da entrada, quero decir, oportunidade de facer, non? Bueno, eu só quero dicir dos cosas. Os coños estamos falando do mesmo Partido Popular que acadou a maioría absoluta en todas as cidades, non hai nada, no 2011. Supoño que será ese, o partido só conseguiu morrer os votantes urbanos. Pero morrer moi rápido do 2011 hasta hoxe, porque sacaron a maioría absoluta en Santiago, en Coruña, prácticamente en todas as cidades, non? Só se resistiu Vigo e foron ali de largo os máis votados. Entón eu, estes cortes que se fan a veces novos, vellos, xente que ten Twitter e xente que non ten Twitter. Creo que é máis complicado, acabamos de verlo nas eleccións xerais. Se miras en Quixos do CIS, sigo vendo que entre a xente nova, efectivamente, foi onde entraron novos partidos, pero a segunda forza, máis votada por os menores según o CIS, por os menores de 40 anos segue sendo o PSOE. E a terceira é o PP. O sea que creo que hai que minorar un pouco o impacto dos cambios xeracionais. Por decía Carlos Luis o dos tabús que rompe Beiras, onde creo que antes rompeu outro tabú. Que rompeu o tabú de que o que perdía a Asamblea no BNG se quedaba e esperaba a siguiente. Ese foi o gran tabú que rompeu Beiras. Outra cosa que se olvide, pero rompeu un tabú que ele impuxo e do que se aproveitou durante moito tempo. Porque as organizacións asamblearias funcionan así. Cando perdes non te vas, te quedas e esperas a seguinte asamblea. Pero supoño que será destas novas formas de facer política que agora están tan de moda. E despois, pronósticos. Bueno, eu sinceramente creo que o Partido Popular en Galicia non ten ningún problema, que está nunha excelente forma. Cos 140 e pico mil votos estos que se foron a Ciudadanos volverán correndo cando se convoquen as eleccións autonómicas, salvo que o candidato a Coruña o impida. Creo que o Partido Socialista non digas logo porque se perda a maxia. Despois, eu creo que o Partido Socialista ten un problema, o ten no conxunto do Estado español, e aquí o ten, e máis agravado ainda, e faría ben en intentar remediarlo, non sei como, pero ten un problema. Creo que Marea a contra que parece, ten un problema tamén, que aquí non ten candidato ás autonómicas, e iso non é unha cuestión menor. Porque hai moitos que queren ser candidato. E aquí, nas novas formas de poder, que observan as novas formas de poder de facer política, as navalladas non están prohibidas, siguen funcionando exactamente igual
que nos veía. Entonces yo creo que ahí va a ser un proceso. De entrada van a tener que explicar una cosa, porque pidieron un voto diciendo que iban a tener un grupo parlamentario propio. Bueno, por reglamento do Parlamento na man, eso non vai ser posible. Entón xa vai ser unha pequena cuestión. Non sei se saben que no reglamento do Parlamento Español hai unha cláusula que se puxo no seu día, se chamou además así cláusula anti-PSC, para impedir que o PSC pudera constituir un parlamentario propio. Entón é legalmente imposible constituir esos grupos parlamentarios. Outra cousa é que se fagan trampas, pero para facer trampas tens que ter o respaldo da maioría da Cámara. E eu, a verdade, non vexo moito interés. Se eu estuvera no PP, facilitaría ese grupo? Non. Se eu estuvera no PSOE, facilitaría? Tampouco. Se eu estuvera en Ciudadanos, facilitaría? Tampouco. Pero, insisto, creo que o gran problema das maneras é que pode ser un problema, non digo que o vai a ser, que pode ser un problema que ten que escolher un candidato. E no caso de Benegal, eu non comparto o optimismo dos meus compañeros. Eu nestas eleccións votei Benegal, morrerei votando Benegal, porque xa son moi ben para empezar nas novas formas de fazer política, os con a cidadanía política e tal, pero creo sinceramente que está na beira da extinción. Na beira da extinción por errores propios, que tamén, bueno, porque este país ten a memoria que ten. E as nacións non caen do ceo, as nacións se construen. E a mellor eu creo que hai moita xente en Galicia que dá por feito co estatus nacional de Galicia, que collimos de chiripa no 78, de casualidade, unha carambola que non se vai a volver a producir. Nesa nova xeración de estatutos que pode ver despois de unha reforma constitucional, bueno, seguramente a nosotros nos toque baixar a segunda. Nada máis.